que diredes? Pois porque no noso centro temos unha horta e cada ano facemos unha xornada gastronómica. Pero ainda non temos listos os produtos, porque cada planta e cada hortaliza ten unha época do ano na que podemos colleitar, e ainda non é o tempo, así que imos preparando unha receita. O primeiro é decidir que imos cociñar. Temos que pensar que é para que. Daña, hai que comer todo, xa que imos utilizar os produtos da horta. Unha alimentación saudable é fundamental para un noso corpo e con produtos ecolóxicos. Pois unha crema de cabaza, cenoria, é ideal. Pois decidir crema de cabaza, ecolóxica, saudable con produtos da nosa horta. O primeiro lembrar que temos que decir e que necesitamos. Está claro. Primeiro os instrumentos. Unha boa tarteira, un contelo, un pelador, unha táboa para cortar e picar, un recipiente para lavar E agora os ingredientes. Unha calabacín, un kilo de cenoiras, 3 pozos, unha cabaza, 2 patacas, auga e un chisquiño de sal e nada máis para cerrar todo. Bueno, polo de agora, porque agora toca organizar o traballo, que é moi importante, especialmente na cociña, e na Tomando nota. Antes de nada, poner a auga a tarteira a quentar. Primeiro, importantísimo, comprobar que todos os produtos estén en bo estado. Lavar os ben lavadiños que os imos comer. agora e de pedir axuda dun maior, que o de pelar, ainda que sexa co pelador, pode ter perigo. Especialmente a cabeza e os poros, que precisamos do coitelo. Cando xa este todo pelado, empezamos a picar. Conforme teñamos as cousas peladas e picadas, a tarteira con elas, para que vayan cocendo. Con todo dentro, só queda agardar. non esquezades botar un pouco de sal, pero moi pouco. Tras un tempo agardando, se ten boa pinta e un bo arrecendo, seguro que estará bon. O pasamos pola batidora coa axuda maior e agardar a que enfríe. Compartir unha comida xa en compañía, falando 21 días en galego e